a neve non puido co rei da montaña, o Butelo. O día está espectacular para estar na Fonsagrada e, bueno, desde a Diputación o que queremos é un pouco axudar a celebrar esta festa e outras que se celebran a través da provincia deste tipo e a festas gastronómicas e eventos de interés turístico para dar a conocer precisamente pues, estas excelencias da montaña, neste caso o Butelo. A pesar da nevarada, a feira do Butelo volveu encher de xente a Fonsagrada. Levamos 21 anos de feira do Butelo e isto vai cada vez a máis. A pesar de que as inclemencias do tempo este ano bueno, pues, xogaron en contra nosa, o que sí podemos decir é que un ano máis pues, a feira que é un total éxito. Leva 21 anos por algo, o sea que é moita xente de fora. Hoy hai bastante neve, pero a xente animouse igual, o sea que non temos medo a nada, somos moi valientes aquí. Un bo Butelo axuda a combater o frío. Nos o facemos como se facía antiguamente, a tradición familiar, que é un produto sin conservantes nin colorantes, o intentamos facer pois, da mellor forma posible para que salga o máis sabroso posible. Pero hai que saber cociñalo. Recomendamos puñelo en dúas bolsas de plástico, por si se pincha. Unha vez que metemos nunha tixola pois un pouquiño de agua que cubra herméticamente o Butelo, as dúas bolsas que o conteñen, e que unha vez que empeza a ferver, pois dependendo do peso do Butelo, pois hai que telo un pouquiño máis tempo ou menos. Por un peso aproximadamente de un kilo de Butelo, recoméndase que este a aproximadamente dúas horas. O Butelo dalle sona a Fonsagrada. E nos temos clientes de fora de Galicia, de eu creo que os hai de todos os puntos de España. Ahora mismo, pois, en estas fechas, pois, está recibindo pedidos pois, de restaurantes, pois costados de Navarra, de Barcelona, de Bilbao, pois, de moitos puntos de España, de Madrid, incluso tamén, de Valencia, de Alicante. Cando empezamos no ano 99, pois, o Butelo era prácticamente coñecido aquí na alta montaña, na Fonsagrada. E hoxe, pois en casi cualquier zona de Galicia se pode comercializar e se pode consumir en cualquier restaurante Butelo de Afonsarada. E mesmo supón un motor para a economía da montaña. Calquera das cárnicas que hai aquí ten un grupo importante de empleados, eso contribuye a que haxa menos paro, pero aparte deso, móvese ao redor outros sectores e outras economías que dependen tamén deste produto que é o Butelo e os produtos derivados do cocho, non? Bueno, a nosa producción no conjunto de Butelo pues ven rondando os 50.000 kilos ao ano. Somos unha fábrica que traballamos este produto todo o ano, se ben é certo que a época especial de elaboración e comercialización abarca dende o mes de setembro ao mes de marzo, abril. Hai veces que se vende máis ou menos, pero bueno, nos estamos aproximadamente, pois ahora mismo estamos nas 6, 7 toneladas de Butelos ao mes. Comprei 5 Butelos e 3 androllas. Eu fago na casa, pero bueno, sempre a veces non chegan e hai que comprar algún. E como son todos moi bons, pois dá igual donde o compres. O Butelo atrae os visitantes. Nos vimos porque nos gusta vir dar unha volta á montaña e porque nos gustan os Butelos e o moi cocido. E sobre todo hoxe con este ambiente de neve que hai. Como a neve, que tamén é un recurso turístico. Gústanos a neve, nos no noso pueblo non a vemos nunca casi. Para nos isto é un día genial, hermoso. Pero na feira venderonse gran variedade de produtos artesanais dende larpeiradas. Levamos xa entre 15 e 16 anos vindo xa. Entón, bueno, a Feira do Butelo é moi importante, unha das máis importantes de Galicia. É moi boa xente, sempre vendemos moi ben aquí. Ata coitelo. Eu sigo con unha tradición de Fonsagrada de toda a vida, que é o coitelo sin punta, e a partir de aí desarrollei toda a coitelería que teño hoxe en día. Outro ferreiro, Oliverio Álvarez, recibiu o Butelo de Ouro polo seu labor na preservación do oficio. A Fonsagrada viviu unha fin de semana de festa e de exaltación dun dos mellores derivados do cocho.